O compromiso do Concello da Pobra co benestar animal queda patente unha vez máis coa aposta polo Centro de Recollida de Animais. Tras a súa posta en marcha, o Concello vende a cometer agora a ampliación das instalacións cun novo módulo para gatos. A ampliación do centro foi posible grazas a un investimento próximo aos 50.000 euros, con cargo ao Fondo de Compensación Ambiental. A realización desta ampliación, que consiste na construción dunhas instalacións independentes para gatos, en concreto 6 módulos para gateiras, que van permitirnos dar un importante paso no benestar dos animais que se acollen neste centro. E esta ampliación quero que quede ademais xa moi claro desde o principio, porque a verdad é que lle agradecemos moitísimo á Xunta o seu compromiso con este tema, a subvención, grazas á CAL, pois podemos facer esta obra, procede do Fondo de Compensación Ambiental, unha subvención que nos concedeu a Dirección Xeral de Administración Local, en concreto foron 47.975 euros, que foron o que realmente nos permiteu facer pois esta ampliación. Ademais desta axuda ao Concello da Pobra, o Fondo de Compensación Ambiental da Xunta chegou nesta convocatoria a 10 concellos da comarca do Barbanza, aos que destinou máis de medio millón de euros na liña de subvencións non competitivas. O esforzo importante a nivel de Galicia, dentro destas liñas de Fondo de Compensación Ambiental, foron de 9,2 millóns de euros a nivel de toda Galicia, e dentro das non competitivas, o que a provincia da Coruña son 2,2 millóns de euros, son 48 concellos a provincias que se ven beneficiados. En esta comarca, eu si quería salientarlo, son 10 concellos os desta comarca do Barbanza que se ven beneficiados e donde se chega a un investimento de medio millón de euros. Pasamos o medio millón de euros, en concreto 520.000 euros. Na súa visita ás instalacións, tanto a delegada territorial como o alcalde quixeron agradecer o labor da protectora Moura encargada da xestión do servizo.